por contextualizar, esta foi a primeira conversa que tivo con Pedro Sánchez dende as eleccións de febreiro, dende as autonómicas. Dende as autonómicas, sí, bueno, dende as autonómicas tampouco é que falara moito, non aproveitou entre outras cousas para felicitarme, eso digo todo. E felicitounos, Felicitoume, o que quero decir que leva 6 meses sin felicitarme. Normalmente, nunha reunión política, sois dicir que foi todo cordial e que houve avances. Vostede hoxe deixou claro que en moitos temas non hai avances. Por que o fixo? Bueno, porque ao final a xente cando vas a unha reunión espera resultados e espera saber a actitude de cada un. Por lo tanto, foi unha reunión educada, levei moitas propostas, intentei concretalas, ademais, para que, bueno, ás veces con un sí ou con un non bastaba, ou con un pasamos a seguinte fase, pero isto parece ben, o único que obtiven foi, bueno, o decía despois o ministro na roda de prensa, o único compromiso do presidente do goberno é pasarlle os papeles aos seus ministros. Por lo tanto, eu esperaba outra cousa e quise deixar claro que o resultado non foi o que nos gustaría a min e aos galegos. Eu quixo deixar claro tamén porque a reunión de hai 2 anos, de 2022, eu penso que foi máis optimista na saída, non? Pero logo non se concretou nada, moitas cousas. Eu dixenlle ao seu presidente, dixenlle desde o principio, cando nos sentamos, que pretendía ser sincero, dixenlle ademais que eu non viña representando a ningún partido político, senón aos galegos como presidente de Galicia, e que iba a falar de xeito directo, e, polo tanto, algún asunto que lle levaba hoxe, porque tamén lle levaba hai 2 anos e non me deu solución, dixenlle, presidente, me estás dicindo o mismo que hai 2 anos, e todo iso que me dixeches non se concretou. Por lo tanto, se isto pasa, hai que decirlo. As formas están ben, pero tamén hai que falar as claras. E ás veces, eu decía hoxe, ás veces non queda máis remedio que acudir ao último chanzo que son os tribunais para obligar ao goberno a que faga cousas. Acabamos de facelo, pasou coa lei do litoral, agardo que non sexa necesario. O que lle dixen é que non me parece normal que nos levemos, despois de obligarnos a ir ao Constitucional, de ganar de xeito claro, levemos 4 meses de ir de un sitio para outro nos ministerios en que constituyen a comisión e hoxe chegue o Lendakari e diga que en 4 meses llevan traspasar a competencia. Eu non teño en contra, o decía hoxe na rolda de prensa, non teño nada en contra de que o País Vasco lle den competencias. Ahora, que sexan un ritmo diferente de Galicia, eso de ninguna maneira. Visto o prazo que se deu o Escadi, eu creo que ten que estar tamén antes de que remate este ano, e a outra, a transferencia da P9, fixenlle unha pregunta directa, presidente, ides votar a favor no Congreso da transferencia, sí ou non? E non foi capaz de responderme. Esas son as cousas que me enosan especialmente. Pero non foi capaz, o sea, non dixo nada? Non dixo nada, eu fixenlle unha pregunta directa, home, ante unha pregunta directa, que non é capaz de responderche moitas esperanzas, e o que lle decía, intentarei que sexa verdade, pero tamén un toque de atención para o bloque que apoiou na investidura e para o partido que o justifica que o presidente non é capaz de decirlle ao presidente dos galegos se vai apoiar ou non no Congreso a transferencia da P9. Vostede é o primeiro varón do Partido Popular que ven a esta rolda de contactos. Hai a idea de que o goberno pode intentar dividir a postura do Partido Popular sobre a financiación. Claro, vostede queda en unha posición delicada, porque primeiro non falar, non, se logo o desdín ou... Bueno, mire, eu a miña postura da financiación vendo o convencemento do que lle convén a Galicia. E máis, o presidente Sánchez xa me dixo desde o principio que xa sabía cal era a miña postura. Hai xente que pensaba se intentaría facer ou non a proposta. Xa non a fixo porque eu creo que sabía a resposta. Por lo tanto, eu agardo que os meus compañeiros, e penso que así, teñan claro que negociar por separado é perxudicial para todos. E que cada un reciba unha oferta sin saber a oferta que están recibindo os demás, eso só lle interesa a quen fai as ofertas. E, por lo tanto, eu creo que fixen o que tiña que facer. E agardo, non sei se o presidente Sánchez vai a facer algunha oferta concreta a alguén que vexa máis débil, en situación máis delicada. Eu me alegro de que se non me fixeron oferta fora porque nos vía nunha posición firme e convencida e pensou que non lle valía a pena salir cunha negativa. Creo que o resto dos meus compañeros se teñen igual de claro que eu. E non teme que se os compañeros, algún deles, entran na negociación, etc., a oposición o culpa a vostede de deixar a Galicia, de non aproveitar a vantaxe que quizás tiña agora?
Pero mire, que unha negociación non nos conviría en absoluto. Eu volvo a decir que o que máis lle pode convir a Galicia é saber cal é o montante global a repartir, que se fixen os criterios e aí loitar, entre comillas, lealmente co resto de comunidades autónomas por ter o mellor para Galicia. Eso é o que nos convén. Estar aceptando ofertas sin saber realmente que é o que se está repartindo, sin saber as cartas que leva o teu compañeiro, e sabendo que no fondo o presidente do goberno faino, porque xa lle fixe unha oferta a Cataluña e necesita blanquear esa oferta porque sabe que esa oferta non é boa para o consunto, creo que caer nesa trampa sería letal para Galicia. Eu, dende logo, que non podo actuar facendo algo contrario que eu penso, simplemente por pensar que algún compañero meu non o vai ter tan claro como o ten Galicia. Nesa negociación multilateral, non sei se hai liñas vermellas que levaría a Xunta, estes 700 millóns dos que me falaba. Sí, hai unha liña vermella, desde logo non recibir menos do que estamos recibindo a toda agora, non admitir que o criterio para recibir máis sea recaudar máis no teu territorio, porque hai comunidades que recaudan máis, e non admitir que o criterio preferente ten que ser só un, por exemplo, financiar por habitante e non financiar por coste do servicio. Eso supón financiar por envellecemento, por dispersión da población, que fai máis caro prestar os servicios. Eu creo que con esas tres liñas sacaríamos, se esas se respetan, sacaríamos unha cifra que nos permitiría seguir facendo cousas. Durante a conversa que tivemos, que foi larga, falei co presidente do goberno, el falábame de que había comunidades que insistían moito en que estaban mal financiadas. Eu tamén teño moito interés en que non se acepte esa idea que a algún interesa dicindo que hai algunhas mal financiadas e outras que xa temos de sobra. Galicia tamén está mal financiada. Eu, en realidad, a única cifra da que falei co presidente, dicille, presidente, tamén ten claro que cando nos sentes a todos, eu direi que a dispersión ou envellecemento en Galicia supoñen casi 700 millóns de euros máis que agora mesmo o Estado non nos está dando. Eu vou plantexar eso, vou plantexar escoitando meus compañeros e preguntándoche a ti canto tes para darnos a todos. Por tanto, que quede claro, nós tamén necesitamos que se abra a financiación falando entre todos para pedir máis cartos. Galicia necesita tamén máis cartos. E como interpreta que non lle fixera ninguna mención o tema da quita, que precisamente a oposición estes días exixía a vostede que aceptara? Se non lle fan a oferta, tampouco pode aceptar. Sí, non, falou de que o presidente díxome que el concebía ao tema da financiación como un mosaico de moitas cousas, de ofertas particulares, unha parte de negociación xeral, pero non foi capaz de concretarme cando a faría. Díxome que tamén falaríamos en su momento de quitas, pero nada máis que as nomeou. Eu, sobre a quita, teño clarísimo tamén. A quita é unha coartada que ten o goberno para quen acepte decir que xa negociou con el o financiamento. A quita simplemente é repartir a débeda, a que nos quite os galegos, pero tamén a que lle quite o resto das comunidades autónomas, os galegos vamos a asumir unha parte. A débeda non desaparece. O que fai asumir o goberno é repartirla entre todas as comunidades autónomas, porque esos recursos que nos podía dar a nós vainos a dedicar a asumir a quita de outras comunidades autónomas, por exemplo, a de Cataluña. Por iso eu insisto en que se hai recursos nos lo den a nós. Eu non quero que os recursos xerais que ten o Estado vayan a asumir a quita de comunidades que teñen moitísima débeda porque fixeron as cousas moi mal. E me parece increíble que os partidos de oposición en Galicia non entendan un concepto tan claro. A quita, ademais, tal como coñecemos que se ofreceu a Cataluña, en Galicia suporía un aforro de non máis de 15 millóns de euros, porque só iban a pagarnos os intereses. E eu, por 15 millóns de euros, non digo que o goberno negociou a financiación con Galicia. E eu, dende logo, mentre teñamos este goberno, vou ser especialmente reivindicativo. Volvo os resultados da non renuncio a que as cousas ás que temos dereito, empezando por un financiamento xusto, a nós se nos dean. A min eso de aproveitar as migallas dos banquetes que se queren de outros, eso con Galicia non va a poder facelo. E, polo tanto, a eso haberá que dedicar moitos esforzos e traballar para que haya un cambio de goberno en España, e se o hai, como eu espero, e o presidente Alberto Núñez Feijóo, aí tenemos que rolar as exigencias, porque aí teño claro que todo o mundo nos pedirá que consigamos todo o que se nos negou estes anos dun xeito moi rápido. E nun tema concreto dos que se falaron, Altri, hai 2 anos vostede foi máis optimista que hoxe no futuro de Altri. Sabendo que o secretario xeral do Partido Socialista de Galicia agora está en contra, ten algunha esperanza, sendo ademais unha persoa moi próxima a Pedro Sánchez, ten algunha esperanza de que a planta poda sair adiante? Sí, bueno, a mí sorprendeme, porque cando tratei o tema de Altri a Pedro Sánchez, non me dixo, ni moito menos, o que dixo Besteiro hai 2 días.
que xa non había nada que facer, porque a planta tiña unha serie de incumprimentos. Pideume detalles, díxome que iba a mirar, eu recordei que foi o mesmo que me dixo con unha cifra concreta de 2 anos, que pasaran 2 anos, tanto esa empresa como outras que esperan financiamento non van esperar eternamente. Faloume de que había convocatorias dos PERTES os que se podían acoller, e eu lle dixen que había moitos proxectos en España, 5 que eu coñeza, que se están acollendo a financiación singulares, sin ter que esperar sucesivas convocatorias, e que non entendía por que este non podía ser un deles. E despois de dicirle todo eso, tomou nota e díxome que iba a mirar. Bueno, pois, como vendrá, hai que quedarse con iso, e estaremos encima para ver se realmente de eso que vou a mirar é certo ou non é certo. A outra vez dixo que si coñecía os temas, esta vez os coñecía máis, menos, igual. Non me deu a sensación de que os coñecera mellor. Por exemplo, díxome que cando eu falei da posibilidade de descentralizar os 18.000 euros de fondos Next Generation que están sin convocar, díxome que estaban todos convocados. Bueno, se coñecera mellor o tema, non lle notei coñecemento en detalle do tan deficiente funcionamento que están tendo o ferrocarril en Galicia estes últimos meses. Eu creo que lle din un pouco de información complementaria que non tiña. Por lo tanto, non vou decir que non estivera enterado, lóxicamente, pero tamén vou decir que o interés por preparar a reunión foi máis hai 2 anos que agora, digo pola súa parte. Me deu a impresión de que agora isto se marcaba nunha ronda de contactos máis para facer unha foto que para outra cousa. Esta oposición estes días centrada na Comisión de Investigación sobre os contratos, hospital, Álvaro Cunqueiro, etc. Queren chamalo, vai vostede ir, preocúpalle? Non, mire, preocupar en absoluto, ahora se vai facer o plan de traballo. Eu non teria ningún problema en ir, vamos a ver como se diseña o plan de traballo. O primeiro que facer é acotar un pouco, tal como está formulada, como len que está formulada, nunha comisión de investigación, son 3 ou 4, se pretenden obter resultados, como eles din, haberá que acotar un pouco o campo de traballo para saber realmente o que se quere facer e o que ten que ir a comisión, porque eu vexo unha amplitude que o que denota é que non sabían, ni siquiera saben moi ben o que están buscando nin por que a constituíron. Unha vez que este constituída, eu creo que vai quedar claro que o que se buscaba era facer ruido, aproveitar unha conxuntura que ni siquiera, eu ás veces vexo que están máis obsesionados en seguir facendo de oposición a Feijóo que en centrarse no día a día de Galicia. Quero pensar porque ven que aquí todo vai ben e, polo tanto, teñen tempo para entreterse con Feijóo, que leva 2 anos facendo política en Madrid. Pero estou seguro que, cando remata a Comisión de Investigación, se verá que, por moito ruido que fixeran, se actuou, dende logo, ata onde eu sei, coa documentación que eu vin e cos datos que teño, con absoluta legalidade. Por tanto, tranquilidade absoluta, e se eu tivera que comparecer, non me quero adiantar, o plan de test, se tivera que comparecer, non llevaría ningún inconveniente, desde logo. Fixo vostede unha remodelación moi grande do goberno despois da investidura. Está contento con como funciona? Funciona mellor que o anterior? Bueno, os cambios sempre son para mellorar, eso está claro, sin perder todo o que viña. Estou francamente contento do meu goberno, creo que os novos se adaptaron moi ben, creo que os que se estaban se adaptaron moi ben ao novo equipo. Eu estou moi agradecido a todos os que estiveron a toda agora. Creo que todo o mundo ten que entender que este tipo de postos que son moi intensos ten un principio e un final. Sinceramente, a miña percepción, e tamén o que me di a xente, e entendo que pode haber todo tipo de opinións, é que as incorporacións foron un acerto e están traballando moi ben. Está contento cos conselleiros, máis con un que con outros? Algún, vostede casi tiroulle das orellas en alguna ocasión. Bueno, é lógico, eu creo que, e ás veces hasta mire, eu estou moi satisfeito do clima, e o digo sempre, no ano 2009 que levo no goberno, o clima que hubo sempre nos consellos da Xunta e nos conselleiros e conselleiras. Eu non vexo rivalidades, non vexo piques, non vexo os malos rollos que a veces vemos nos partidos da oposición, vexo compañeros que se axudan e que se van relevando. Estou moi contento con eso, e iso me leva a que a veces, nun clima de bastante confianza e creo que de bastante cercanía, se alguén hai que darlle un pequeno tirón de orellas, pois non pasa nada, se acepta con deportividade e se mete presión para que todavía se traballe máis. Creo que se bo, sinceramente, somos un equipo e iso non é nada sinxelo en un traballo de tanta tensión como é o goberno da Xunta. Polo que me di, vai durar o goberno, non? Un tempo polo menos.
Bueno, eu a día de hoxe non vexo ninguna razón para facer ningún cambio. O PP foi crítico, non sei como ve vostede o nomeamento de, bueno, a proposta de nomear a Teresa Rivera a exministra. Seguro que vostede falou con ela. Sí, a min recibiume, teño que decir un pouco estilo Sánchez, que as cousas que me dixo que se iban facer, logo non se fixeron. E isto é así, debe ser marca de Pedro Sánchez e o seu goberno. Iso o primeiro, por tanto, é a miña experiencia, porque quedamos de pactar a planificación eléctrica de Galicia non se fixo, quedamos de adiantar, de dar pasos adiante neólico offshore e non se fixo, quedamos de consultar moito máis os empresarios en Galicia sobre os pasos para unha transición enerxética acompasada ás necesidades non se fixo. Bueno, isto é o que hai. Eu lle deseso sorte, non vou entrar, e logo a mí ninguén me consultou para ese nomeamento, tampouco tiñan por que facelo, e agora xa está nomeada, co cal, polo ben de Galicia, é unha comisaria española, por tanto, nos coñece moito máis do que nos podía coñecer un comisario se nomeando outro país, o gallao faga ben, pero creo que vai ter que cambiar bastante os esquemas que tiña e darse conta que a transición enerxética que todos apoiamos non pode ser a costa de levarse por diante a vida económica dos territorios. Se aprendeu esa lección e vai aplicar como comisaria, benvida sexa. Bueno, hai moitos venezolanos en Galicia, non sei como viu o que ocorreu onte, con González Pons acusando o goberno medio de participar nun golpe de Estado, que logo saia o xefe de oposición a dicir que non se sentiu coaccionado. Non lle tiraría vostede das orellas a González Pons? Bueno, mire, con independencia de non sei se ás veces falas... non coñece exactamente, leí algún titular do que dixo González Pons. Home, o que está claro é unha cousa. Esta equidistancia que observa o goberno en toda Andalucía, en todo Venezuela. Isto parece non querer ofender nunca o goberno do señor Maduro. E ao mesmo tempo aparentar que eres moi demócrata, que non che gusta o que fai o señor Maduro, lle fai quedar en moi mal lugar. Eu lle diría a todos os membros do Partido Socialista que non son capaces ni siquiera de condenar a dictadura de Maduro, de ratificar o presidente electo de Venezuela, que falen cos venezolanos que hai en Galicia. Simplemente que lles miren os ollos e que lles conten, ou que lles escoiten contar as razóns polas que tiveron que abandonarlo todo, ás veces cunha man diante e outra detrás, e vir a Galicia, e como foron acollidos aquí, e como renegan absolutamente dese réxime. O mellor sería un pouco menos equidistantes. A mí dame moito bochorno ese intentar justificar permanentemente que o señor Maduro non é tan malo, e que, home, que sí que é un dictador, pero que non é para tanto. É bastante bochornoso, con independencia de que o presidente electo este aquí dicindo unhas cousas que realmente respondan a presións e a situacións que deixou atrás en Venezuela e das que non pode desentenderse. Estou falando incluso do ámbito familiar. Vostede dixo unha ocasión que non creía que se podía solucionar con unha lei a cuestión dos bulos, etc. Parece que o goberno agora mesmo vai cara aí. Non sei como ve a cuestión. Bueno, eso como unha cousa circunstancial derivada do mal momento procesal, judicial, non sei si anímico no sentido de buscar venganza de Pedro Sánchez, eso aí clarísimamente. E, polo tanto, pensar que os medios de comunicación que non che gusta o que escriben ou o que din, esos son os que hai que controlar e os amigos hai que espolealos. Creo que se lle ve clarísimamente o primeiro e isto responde a unha visión persoal dunha persoa que leva moi malas críticas e que non entende a discrepancia.